Ribeira segue a apostar pola sustentabilidade das instalacións públicas, ás que está a dotar de sistemas enerxéticos máis eficientes para favorecer o aforro e reducir a pegada ambiental. Nos últimos meses, o Concello destinou 375.000 euros á instalación de paneis solares en 4 edificios municipais. Que se están facendo os traballos de instalación de diversos paneis solares en instalacións públicas do noso municipio, co que estamos facendo un investimento de máis de 357.000 euros en só 2 anos e pico que levamos no goberno municipal. Agora mesmo estánse instalando paneis solares na comisaría da Policía Local, no centro de Raqueta en Coroso e tamén nesta oficina de Información e Turismo, co que pretendemos reducir a pegada ambiental de emisións de gases de efecto contaminante no Concello de Ribeira, pero tamén axudar a minimizar o recibo eléctrico do noso Concello. Estas intervencións súmanse ás acometidas o pasado ano coa instalación de placas fotovoltaicas no auditorio, o Complexo Deportivo da Fieiteira e a Unidade de Condutas Aditivas de Coroso, cun investimento de 260.000 euros. Tamén se está a actuar noutros campos de fútbol coa renovación do alumeado que permite aforrar fondos públicos destinados a atender outras necesidades dos veciños. Con eses aforros o que estamos facendo é investir máis nos servizos que demanda a poboación e, sobre todo, en tarefas de mantemento ou de investimentos nas parroquias para que os veciños e veciñas de Ribeira pois teñan as súas prioridades atendidas. Estamos falando de que son máis de 357.000 euros investidos en 2 anos e medio de goberno e onde, ademais, pois, estamos contribuindo a mellorar a eficiencia enerxética de instalacións públicas do noso Concello e, sobre todo, tamén naquelas que teñen que ver co uso e desfrute da poboación. Estamos falando de que nos últimos anos tamén se investiron 70.000 euros en diversos campos de fútbol, como son o campo da Tasca de Aguiño, o campo da Guía de Carreira, o campo da Trinidade de Oleiros e tamén na propia Fieiteira.